estamos o alcalde de Alhama, Jorge Canda, y Maiseu como presidenta, firmando este convenio que forma parte dos proxectos do Reacpon, o Reacciona Pontevedra. Eu me sinto moi orgullosa dos gobernos da nosa provincia porque presentaron proxectos moi potentes, moi transformadores, moi maduros, nun plazo breve de tempo e, ademais, tamén, sabendo que tamén hai un plazo de execución, non? Moi asustado en tempos. O Concello de Alhama decidiu presentar un proxecto de mellora da seguridade viaria na rúa Miguel Carvajal e na estrada Drafraga. É un proxecto que ten un orzamento total de cerca de 458.000 euros. A Deputación vai a aportar 412.000 e o Concello de Alhama cerca de 46.000. É un proxecto extraordinario, con inversións extraordinarias, porque non somos conscientes de que con plan concellos se pode facer frente aos gastos ordinarios, a garantir servicios e dereitos, pero que os concellos teñen grandes proxectos que son ideas para transformar, pero que precisan de recursos extraordinarios. Está el colegio, está el centro de salud, está todo ahí. Está el polideportivo y cubre toda esa zona y es un proyecto muy interesante para el Concello de Alhama. Y yo agradecer por este proyecto y que sigáis con esta línea. A mí me gustaría que tanto a Unión Europea como o Goberno do Estado como das comunidades autónomas, no noso caso a Xunta de Galicia, entenderan que si adican recursos para que os concellos poidan desenvolver proxectos, a transformación de Galicia, de a provincia de Pontevedra, será moito máis rápida porque facemos moi ben as cousas.